A mina de Porto Piñeiro é un tesouro natural que se atopa no concello de Valga, un espazo recuperado polo concello e que agora o goberno local xunto coa Xunta queren poñer en valor. Para iso, ambas administracións presentaron o proxecto de rehabilitación do lago e a súa contorna. Esta mostra dunha antiga explotación que tivo os seus recursos, os seus empregos no rural e que unha vez explotado, ten unhas posibilidades moi importantes de acondicionamento e de rehabilitación e, sobre todo, unhas posibilidades para que a propia cidadanía poida, de algún xeito, disfrutar de todas as oportunidades que poda ter un espazo como este. O obxectivo é crear un espazo accesible de lecer e deportivo, sustentable e que respete o medio ambiente. É unha incorporación dun espazo que pretende ser conectado, eso é o máis importante. Segundo, completar o proceso de renaturalización que se está dando aquí. Toda esta vegetación de ribeira que está crecendo aquí nos bordes empezou a xurdir agora, non estaba así. Isto era unha explotación mineira, era unha caixa de extracción. E o que falamos, é un espacio que permite achegarse desde unha contorna con as cualidades incribles. O proxecto está dividido en varias partes. Un paseo que percorrerá todo o lago, unha zona de lecer e deportiva e outra con carácter turístico, pero sempre respetando a natureza do lago. E logo, digamos, como esta senda, que é unha senda que nun momento se converte nunha senda flotante, polas propias características do vaciado, pois é, digamos, o que liga e o que de algún modo permite, digamos, a aproximación e o desfrute da lagoa como elemento xa propio. Dende o Concello mostran a súa ilusión por este proxecto que podería impulsar o turismo na vila. Pois que haxa moito turismo aquí e que ese turismo, pois que non só veña por un día, que teña aliciantes e que teña un paquete turístico de forma que poidan estar aquí, que poidan dormir aquí, hoteles xa hai, casas de turismo rural tamén, e que poidan comprar no noso concello, non é? O proxecto inclúese dentro doutro máis amplo que se completaría coa recuperación das antigas torres e das vagonetas. O goberno local agarda sacar a licitación ao longo deste ano a primeira fase da rehabilitación e crear así a senda peonil ao longo da mina de Porto Piñeiro.